Que sitio é? Fai fresco. Eu falleco. Estamos nun túnel de Covas, un túnel de orixe románico, da minería romana. Non sei de cando é esta explotación, pero vamos a poñer que ten 2000 anos da súa construcción. É un túnel de uns 150 metros polo que os romanos desviaban o río Coura para extraer as pepitas de ouro. Logo contaremos un poquinho máis, non? Pero chamame a atención 2000 anos despois, fixarse que todavía ten a forma de os picos. Xa levamos un rato andando por ele. Pero este é colosal. Ui, hasta dá un pouco de medo. Bueno, espero que vos guste. Curioso.